Esta empresa no polígono de Sete Pías de Cambados é o epicentro do gromo de coronavirus que fixo saltar todas as alarmas na comarca do Salnés. A área sanitaria Pontevedra Salnés confirmaba onte que xa hai 96 positivos vencellados a esta compañía. 75 traballadores e unha vintena dos seus contactos mantéñense en corentena, evolucionando nos seus domicilios. A pasada fin de semana apareceron os primeiros síntomas e dende o Sergas realizaron test masivos aos traballadores e os seus entornos. A día de onte realizaranse 173 probas que deixaron o balance de 96 positivos. A maioría deles son asintomáticos ou leves. A través dun comunicado, a empresa asegura que o día 17 de agosto, cando comezou a funcionar a planta cambadesa, realizaron test masivos a todo o persoal. A compañía tiña previsto facer outra vaga esta semana, pero antes xa apareceron os primeiros síntomas. A Avícola de Galicia explica que ante esta situación xa rebaixaron a produción da planta cambadesa máis dun 60%, incrementando o distanciamento social dentro da nave. Aseguran que cumpren dende sempre todos os protocolos COVID-19. Ademais, a dirección da empresa acordou coa Consellería de Sanidade un parón da actividade durante esta fin de semana para intensificar as tarefas de desinfección dos espazos internos e externos das instalacións. Por outra banda, matizan que a situación na planta de Avícola de Galicia en Campaño é de total normalidade, sen que se detectara ningún caso de coronavirus.